Señor Tomé, tamén as deputadas que acompañan, que creo que son parte importante desa equipa económica que elaborará eses orzamentos, non debería ser en realidade noticia normalidade institucional, pero tamén aquí quería resaltar que sempre que estamos a falar de turbulencias políticas esquecemos que responden a unha inestabilidade social que non vai pasar nos vindeiros anos. Entón, gustaríanos sempre pois poñer ese contexto, a realidade da cidadanía é moi precaria e da provincia de Lugo tamén. Ben, o primeiro que queremos decir é que a nosa posición é ben clara a favor dun cambio administrativo no país que pois acabe pois disgregando as competencias e fondos das deputacións tanto pois na administración local máis próxima á cidadanía como na Xunta e avanzar na comarcalización. Pero na mentas isto non se produza, pois nos valoramos positivamente esa idea do plan único, bueno, esa idea, ese proxecto en marcha e que vai continuar, porque durante demasiado tempo as deputacións distribuíron partidariamente os fondos aos municipios da provincia, particularmente a de Lugo, pero tamén cunha particularidade que sendo as deputacións teóricamente para apoiar precisamente os municipios máis pequenos, en moitos anos o orzamento da deputación durante moitos anos pois priorizou os municipios meirandes no, digamos, en posto en porcentaxe. Os problemas da provincia en relación ás funcións que pode atender a institución provincial, aínda entendendo e compartindo que gran parte son responsabilidade e competencia da Xunta, pois o primeiro e fundamental é ese despoboamento, pero que relacionamos profundamente co desemprego ou ca precariedade do emprego e coa falta de servizos. Aí concordamos en que é unha competencia esencialmente da Xunta. Nese sentido, pois sumámonos a esa petición, como xa nos temos realizado, de que as novas ambulancias de soporte vital avanzado, tanto da Mariña como do sur de Lugo, conten con dous técnicos de emerxencias sanitarias, en lugar de somente un, e rematar pois con esa discriminación para a provincia de Lugo a respecto de outras zonas. Pero tamén cremos que estaba aquí, penso a alcaldesa de Trabada, non? Cremos que é necesario un pacto galego para que os servizos que pechan no rural non se fagan cos mesmos criterios nuns municipios que noutros, porque é evidente que hai lugares que precisan unha discriminación positiva para poder manter esa poboación. Nese sentido, pois nos témolo claro, non precisamos fomentar a natalidade, senón a calidade do emprego e o mantemento de servizos. Logo, outro reto é esa gran extensa rede viaria provincial. En ese sentido, nos pensamos que, no que respecta estritamente a limpeza dos viais no verán, durante estes 3-4 últimos anos, pois houbo moito que mellorar, foi francamente mellorable, houbo moita tardanza na ocupación desas bueno, deses desbroces, desa limpeza, que ocasionaron múltiples problemas de visibilidade e de perigosidade vial. Logo, outro reto, pero que por definición é moi difícil, dado o carácter das deputacións, é mellorar a participación da cidadanía. E outro máis que nos sempre apuntamos é ese necesario diálogo e cooperación con Xunta e concellos, que foi unha das liñas do seu discurso. Neste sentido, precisaríase máis axilidade e eficacia nese servizo de cooperación e asistencia aos concellos, hai atrasos na recadación. E, en canto a cooperación, é esencial no eido dos servizos sociais. Nos absolutamente concordamos coa proposta, de feito, íamos xa facer, de propoñer a Xunta que asumise a xestión das residencias, desas infraestructuras sociais, dese servizo social que competencia da Xunta. Entendemos que os proxectos de residencias se fixeron porque hai unha carencia nese sentido do goberno galego en dotación de prazas públicas, pero era irreal pensar que a deputación podía manter ese servizo, que sí, pois creemos que hai que aclarar, vostede dixo xa na intervención, tanto pois a continuidade dos proxectos iniciados como deses aínda en proceso. Pero, en fin, que nos concordamos absolutamente que é necesario neste sentido, a través dun diálogo, dunha cooperación institucional, que seña Xunta quen asuma esas competencias, porque ademais en Lugo temos unha particularidade que se dá precisamente por esa falta de prazas no noso país, que hai determinadas residencias, poño por caso a unha das de Monforte, que son, pois digamos, como lugares onde ven xente
por a vía de emerxencia social de outras zonas do país. Hai moita xente no país que ten que ir a unha residencia moi lonxe da súa familia. Isto é unha realidade dramática e Monforte pois é un exemplo diso. Logo tamén a cuestión do servizo de axuda no fogar de libre concurrencia, esa sentenza que hai de 2016 a que vostede xa se referiu, de que a Xunta suma tamén esa competencia. Logo, en canto a retos para a deputación, para este 2020 como para este mandato, nos consideramos que Lugo ten unha riqueza e ao mesmo tempo un reto nas súas zonas de montaña, non? Temos unha riqueza tanto a nivel medioambiental como cultural, pero que precisa un reforzo positivo precisamente para que estas persoas que viven ali, que teñen grandes déficits de recursos sociosanitarios, pois estou pensando no Coureles, a falta de médicos, ou en Navia de Suarna, pois que ten que haber un proceso liderado, pode ser pola deputación, pola cidadanía desas comarcas e pola Xunta, que teñen que poñerse de acordo en potenciar estas zonas. Son esenciais, ademais, a nivel, digamos, global, son esenciais para conservar o hábitat, non? Pensamos que Lugo pois ten un reto neste sentido. Tamén outra cuestión, o tema dos refuxios de animais e os animais abandonados. Nos cremos que hai que tender a un modelo de refuxios comarcalizados no que teñan participación as asociacións que están xa na provincia cumprindo, digamos, esta función, denunciando a falta de desenvolvemento da lei neste sentido por parte de concellos, e creemos que a Deputación debería apostar por modelos máis comarcalizados de xestión de refuxios de animais fronte a macromodelos, digamos, que non son un exemplo de trato. Logo, pois, seguindo coa participación, hai que afondar nese apoio pois aos clubes deportivos, ao teatro, ás bandas de música, respetando a autonomía das asociacións, e nos propoñemos pois que haxa algunha vez, algún ano ten habido estes encontros comarcalizados con asociacións para colaborar con elas e para propoñer ideas. Por suposto, turismo é un eixo esencial, pero aquí nós tamén queremos ligalo á necesidade de aposta pola cultura e polas tradicións. En este sentido, consideramos que a Diputación pode ter un papel máis activo, por exemplo, en algo moi concreto que é o apoio á artesanía a través do Centraz. Podería apostar aínda máis pola recuperación de oficios tradicionais dende ferreiros, oleiras. Nos propuxemos un proxecto que había de hai anos de recuperar unha barreira tradicional para a olería de Gundibós, precisamente. Pode isto, ademais, ser un motivo de xeración de emprego de calidade. Nos creemos que a Deputación pode impulsar un diálogo cos artesáns e artesás que hai na provincia. Creemos que sería moi frutífero. Hai esa demanda aí de buscar que máis pode facer a Deputación para apoiar a estes oficios tradicionais. E logo, pois tamén, por suposto, máis recursos para a recuperación e estudio do patrimonio inmaterial. Nos, cando se anunciou aquel proxecto de Tirolina, que creo que eran 600.000 euros entre as deputacións de Lugo e Ourense para un proxecto que non coñecemos, pero que finalmente foi desbotado, entendemos, directamente por patrimonio, propuxemos que estes fondos se poderían reorientar a un proceso de recuperación do patrimonio inmaterial que xeraría empregos a través de colaboración coa universidade, persoas que se adicasen pois en cada comarca a facer plans de recuperación do patrimonio oral, tamén desas festas tradicionais que temos na provincia, algunhas delas pois de interese turístico, e creemos que sería pois unha boa base para un turismo de calidade e sostible. Nos aí na candidatura da Ribeira Sacra, Patrimonio da Humanidade, sempre pedimos non quedarse na pantalla, non e ir ao fondo. Hai monumentos que se están estragando e hai un gran patrimonio inmaterial que se está perdendo. Creemos que a Deputación podría ser esencial para iso, para ter pois unha serie de persoas con contratos estables que a través da colaboración coa universidade pois fixesen unha gran labor de estudo e de recuperación do patrimonio inmaterial. Non serían tantos fondos, se vemos que para outros señora Vázquez, un minuto. Pois sí, o sabería. En canto pois ao sector primario, parecenos esencial a colaboración coa universidade, tamén a visibilización de proxectos innovadores que está vendo por toda a provincia, sostibles, e pois non só focalizar no sector lácteo, tamén na horta, que é algo esencial para o sur, ou a recuperación dos prados de rega na montaña.
E logo, pois, tamén pois, continuar ou impulsar aínda máis a necesidade de pensar sobre a economía das comarcas da provincia, introducir esa visión comarcal, ver pois, que estudo, con estudos que infraestructuras básicas necesitamos potenciar. Aí, pois, témolo claro, non o ferrocarril, tanto en Monforte como Feve na Mariña, é un elemento esencial. E, finalmente, pois, un apunte máis. En canto á rede viaria provincial, hai estradas onde hai un absoluto caos de titularidade por tramos, non? E cremos que Diputación, Xunta, se deberían poñer man a man para racionalizar un pouco a titularidade de estradas en determinados tramos. Por exemplo, na montaña, a veces, pois é un galimatías, pois nada máis. Bueno, benvido a este Parlamento de novo. Grazas, señora Vázquez de Lau, Bloque Nacionalista Galego, señora Presas Bergantiños, 10 minutos. Grazas, presidenta, bo día a todas e a todos, puesto que me veño de incorporar esta comisión e darlle a benvida tamén ao señor presidente da Deputación de Lugo. Ben, eu quería comentar primeiro unha cuestión un pouco de contexto.